É unha afición con un depósito que leva ao redor de 5 litros. Podes ir hasta Ourense, outro pouquiño máis chegas a Vigo e tomas unha tapiña de pulpo, pasaches un día agradable cos colegas, cos compañeiros, cos amigos e divirteste, disfrutas do mundo do motociclismo de outra maneira. Vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky and soda, poi ti sientes disturbado. Porque é unha moto moi bonita, é unha moto que está de moda, e a xente por tempo, por ahorrar diñeiro en combustible e todo eso, tira máis a moto, bastante máis. Sempre hai un tipo de público que é forofo destas motos, entón generalmente acude a talleres como este un poquinho especializados para polas a punto, restauración, reparacións e tal e cual. Si é verdade que o tema de crisis ha afectado bastante, pero bueno, estamos aí. As Vespas, sobre todo as vellas, sempre atraen a afeccionados e profanos. Son e serán unha lenda. Motos que teñen moitos seguidores mesmo para uso diario e a que se lle colle cariño inmediatamente. Engánchate por ser un vehículo clásico, un vehículo histórico, un vehículo que ademais que é moi manexable, moi divertido, con todas as súas problemas que pode ter, que te tira en calquer momento, pero bueno, ainda así é todo, engánchate, unha vez que te engancha é moi divertido. É económico, cómodo, fácil de aparcar, ten un montón de facilidades, indistintamente, claro, despois andamos acatarraos, con catarros e demais. Mais ben, o tipo de cliente que temos é para rehabilitación, o sea, veñen coa moto que estaba no típico galpón, no palleiro, e a traen feita un Cristo, entonces nós partimos desde cero, desmontámola, chorreámola e facemos todo desde cero. Anda sobre 2.500, como moito 2.700, máis ou menos anda así, unha moto automática. Logo, as motos que son de marchas, máis antigas, que andan sobre 3.000 euros, 3.500, depende. Valentía e ganas, valentía e ganas, é o que ten que ter, e nada máis, se non teslle medo. Se chove, chove, hai un traxe de augas, igual que levar un paraguas. Chove, pois choveu e non pasou nada. Os afeccionados ás Vespas sei que o levan no sangue. Están enganchados. É case unha forma de vida. Isto leva aberto desde final dos 70. Meu pai era o gerente antigo de aquí, sigue con nós. Sí, claro, isto ven na sangre, xa ven na sangre. Me han dado premios e todo eso por ser unha das poucas rapazas que van a concentracións de motos, en moto antigua. Eu, hasta que me subile, hasta que poda, a verdade. Para mí a moto é a moto máis bonita que hai. O problema que ten é que en canto te enganchas, que che gusta, porque é moi cómodo, como dixen antes, tes onde aparcar, sempre hai unha acera onde deixaron a moto aparcada, sempre hai un sitio onde poder e non tes, pois eso, que dar voltas, é moi práctica, ademais.